Imos a falar agora das BIOS, vale? A BIOS é o acrónimo de Basic Input Output System, vale? Ou sistema básico de entrada e saída. Isto é un firmware, é dicir, non é un software, é algo que ten un grado máis de persistencia, un grado máis de perdurabilidade. É un código moi sinxelo, moi básico, que está instalado na placa base, vale? Daí o da perdurabilidade. Isto non vai no disco duro, nin se carga en memoria, isto está directamente na placa base. De feito, se imos a exemplos de placas que xa vimos, fixadevos que aquí un chip dedicado exclusivamente para BIOS, vale? Entón, bueno, é un software é un software moi sinxelo, vale? Programado en linguaxes de baixo nivel, do que, entre outras labores, o que fai é cargar o sistema operativo. Cando un encende o ordenador, o primeiro que se arranca e se lanza é a BIOS. Fai unha serie de chequeos, carga unha serie de controladores básicos, pois, por exemplo, para o teclado, para o rato, para que nós podamos interactuar mínimamente co equipo, e lanza o sistema operativo. O sistema operativo, pois ese Windows, ese Linux que teñamos instalado, pois xa realiza operaciones de alto nivel, non? Temos unhas ventanas, temos etcétera. BIOS, lembramos que é un software moi sinxelo, vale? Tamén fanse unha especie de chequeos, pois, bueno, para detectar diferentes fallos, pois é moi típico, non? Isto de encender o ordenador, un pantallazo en negro e unha serie de pitidos, non? 3 pitidos ou 4 pitidos ou un pitido largo, varios curtos, é dicir, o que ten é un sistema moi arcaico, pero moi efectivo, moi sinxelo, de detección de fallos. Pois, por exemplo, se non temos RAM ou non detecta a RAM ou hai algún problema co arranque non a dá cargado, pois emitirá unha serie de pitidos, vale? Isto aí podes consultar que está profusamente documentado, non? Bueno, falamos aquí de que hai diferentes fabricantes de BIOS, hardware, dummy, etc. Vale? Bueno, tamén vos fala aí de como descubrir a versión UEFI ou BIOS todavía non falamos de UEFI, falaremos agora, estamos falando únicamente de BIOS, pero bueno, pomos aí diferentes xeitos de como de saber cal é a BIOS. O xeito máis doado, encendes o equipo e accedes a BIOS. Xeralmente se utilizan as teclas de, pois, ou suprimir ou algunha tecla de función, vale? Isto o voso fabricante da vosa placa no manual indicará vos como acceder a BIOS, vale? Unha BIOS ten esta pinta, vale? Como vedes, é un software excesivamente sinxelo, vale? Seguro que moitos de vos xa entrastes algunha vez, pois, a modificar a hora, bueno, algún tipo de operación básica e de baixo nivel do ordenador, pero, bueno, tería este aspecto, vale? Divos aí tamén que, bueno, algunhas das características que pode ter a BIOS, que dice normalmente escrito en linguaxe ensamblador, vale? Dicir, un linguaxe de baixo nivel. A día de hoxe, pois, é probable que bueno, se utilicen outro tipo de linguaxes, pero polo menos a modo de curiosidade, non? Que sepades que está escrito en linguaxes de baixo nivel. Está almacenado unha memoria tipo EEPROM ou Flash EEPROM. Realmente o que nos temos que quedar é con isto, ROM, que é o acrónimo de Read Only Memory, é unha memoria que dificilmente vaise poder eliminar ou borrar ou modificar, inda que despois nós xa vimos que había, pois, botonciños ou sistemas que podíamos facer flash das BIOS, vale? Podíamos facer actualizacións das BIOS. Unha BIOS obviamente podes actualizar. Antigamente non, antigamente as BIOS eran de memoria de única escritura, solo escritura, e xa estaba, pero a día de hoxe, pois, sí que é certo que se poden actualizar. Tamén é certo que non é un software que se actualice, pois, como Windows, non? Que estás actualizando, pois, cada mes, igual se actualiza un par de veces as BIOS, actualizanse pode tardar anos en actualizar as BIOS, non? Porque aparte a actualización é un proceso crítico, un proceso no que, por exemplo, se vai a luz ou algún tipo de problema, podemos quedar coa placa totalmente inutilizada, vale? Entón, bueno, un proceso delicado, é un proceso rápido, non é demasiado complicado, pero, bueno, é un proceso
proceso delicado, vale. Despois fálanos aquí de que, bueno, a CMOS, que seguro que nos sona tamén pois, o Clear CMOS, que o que nos indica é que pode ser que a nosa placa pois, se garde noutro sitio, pois, esta configuración que nos facemos ou nos collemos coa BIOS, esta denomínase CMOS, vale? Entón, pois, bueno, simplemente que sepamos o nome, que sepamos para que serve, sepamos que, pois, para borrar, para resetear esta configuración, pois temos ou jumpers na placa da base, como veremos nas tarefas de taller, ou ben placas máis modernas e placas nas que se traballa moito con, ou se quere, veñen preparadas para facilitar overclocking, etc. Pois temos botonciños de máis fácil acceso que non ter que abrir e andar remangándonos e metendo os dedos entre os conectores, vale? Como vos dicía, despois aparece UEFI, que vende Unified Extensible Firmware Interface, vale? Que non é máis que unha actualización das BIOS. Como vedes, pois isto ten outra pinta, vale? A día de hoxe pois é máis normal que os equipos veñan con UEFI que non con BIOS. E, bueno, a parte da estética, pois presenta algunhas ventaxas como maior seguridade, tempos de inicio e reanudación dende unha hibernación máis rápido, compatibilidade con unidades de máis de 2,2 teras, vale? BIOS, lembrade que é un sistema moi antigo e, bueno, iba quedando obsoleto para as novas capacidades. Tamén BIOS temos que utilizar tablas de particionamento MBR e con UEFI podemos utilizar GPT. Que isto de MBR e GPT, moito sonará-vos a chino. Cando vexamos os sistemas de particionado, as particións e tal, veremos o seu sentido, vale? Pero, bueno, por regla xeral, pois eso, é máis novedosa, con máis capacidades, vale? Modernos controladores, dispositivo de firmware, vale. Quedadevos un pouco con eso, vale? E en principio isto é todo o que deberíamos saber a día de hoxe das BIOS.